Imos coa información deportiva. Os equipos da comarca volven a perder na preferente. O Puebla caeu pola mínima ante o Burela, mentres que o Cidade de Ribeira foi superado polo Dubra, rival directo pola permanencia. O Dumbría venceu e colócase noveno. Xornada negativa vivida esta fin de semana na preferente. Nin Puebla nin Cidade de Ribeira foron quen de poder sumar en dous encontros nos que a falta de gol lastrou os dous equipos. A nota positiva puxo ao Dumbría, que goleou o Cultural Maniños para ascender na táboa do Grupo 1. O Puebla non está a atravesar o seu mellor momento, xa que nas últimas 5 xornadas conta con 2 vitorias, un empate e 2 derrotas seguidas, a última a sufrida esta 10ª xornada na casa do Burela. Os de Choferi visitaron a Marosa, feudo dun dos equipos máis en forma do grupo, o Burela, e o fixeron coa intención de recuperar sensacións e puntuar. A igualdade foi a tónica principal que se viu ao longo de gran parte do duelo. Os locais gozaron de ocasións para adiantarse na primeira metade, mentres que o Puebla non tivo o seu mellor día cara á portería rival. Foi nos segundos 45 minutos cando se decidiu o encontro. No 67, o burelés Iago Martínez cabeceou o esférico a fondo da portería visitante para adiantar os locais, tanto que os pobrenses non puideron igualar. Derrotado Puebla, que pecha a xornada no 10º lugar da clasificación. Un posto por diante no noveno atópase o Dumbría. Os da Costa da Morte seguen en liña ascendente e veñen de impoñerse o Cultural Maniños nun gran encontro. Os branquinegros non deron moito marxe ao seu rival e no 12 puxeronse por diante grazas ao tanto de Diego Estevez dende o punto de penalti. El mesmo bateu por segunda vez a portería visitante para ampliar diferenzas no 37. O Dumbría quería máis e buscou con gañas o terceiro, que chegou xusto antes de enfilar vestiarios, no 44, e levou a firma de Javier Souto. Os aestradores introduciron cambios, pero os locais seguían co acelerador pisado, e no 71 Berto Fandiño colocou o 4-0. Xa nos minutos finais, o Maniños fixo o 4-1 definitivo. E o Cidade de Ribeira volveu a complicarse a vida ao rematar a xornada a 3 puntos do descenso. Os branquiazuis visitaron o campo do Dubra, rival directo pola permanencia, e non puderon sacar nada positivo do Juan Baleato. A primeira metade estivo equilibrada, cos dous equipos buscando poñerse por diante no marcador, sen éxito. O 0-0 mandaba no electrónico ao finalizar os primeiros 45 minutos, pero non se mantivo na segunda metade. O Dubra non perdoou e no 64 púxose por diante co gol de Javier Domínguez, que repetiu no 69 para poñer o 2-0. O Cidade de Ribeira, negado cara a portería rival, non puido loitar polo empate. Agora mesmo é 12º o ter 11 puntos, 3 máis que o Paio Saco, que marca a zona de descenso.